Ir á escola é un dos primeiros grandes cambios na nosa vida. Comeza unha nova experiencia da que nos lembraremos para sempre. Todo o mundo nos di que imos ao cole para aprender. E é certo que aprendemos, e moito. A ler, a escribir, a sumar, as partes do corpo, outras linguas, a historia. Pero do que vos queremos falar nesta ocasión é da que para nós é a mellor forma de aprender. Preséntome, son Alba e veño a falar en nome de moitos nenos e nenas galegos que xa utilizamos Edisgal nas nosas aulas, é dicir, que empregamos a tecnoloxía para aprender a aprender. A verdade é que ter esta ferramenta nos nosos centros educativos está xenial. Non se trata só de adquirir coñecementos, memorizalos ou asimilalos. É ser capaces de facer algo con eles, descifralos, comparalos, verlles a utilidade e compartilos con outras persoas. Agora nas aulas podemos crear cousas, facer proxectos ou completar os temas da clase. Somos quen de debatir ou expoñer as ideas que traballamos. Claro que seguimos facendo exercicios e estudando que nos ensinan os profes, pero temos máis autonomía, cumprimos os obxectivos chegando a eles de diferentes xeitos. E é que Edisgal entende que non todos aprendemos da mesma forma. Uns empregamos máis os textos, outros os contidos multimedia, presentacións orais, os debates, a fotografía. As posibilidades son infinitas. Escoller unha ou outra depende das habilidades de cada quen. E o mellor de todo é que Edisgal dispón de todas estas ferramentas na súa plataforma. Con Edisgal, o profesorado pode explicarnos as materias dun xeito máis sinxelo. Contan con contidos de diferentes editoriais que combinan segundo as nosas necesidades e, se o ven oportuno, crean os seus propios recursos educativos para mellorar a nosa aprendizaxe. E outra cousa, todos os nosos profesores e profesoras están volcados en ensinarnos a través destas ferramentas. E o máis importante, a conducirnos e acompañarnos durante todo o camiño nesta nova forma de aprendizaxe. Queríamos que os nosos centros educativos do século XXI foran lugares de inspiración e motivación, e conseguímolo.